Bueno, hoxe estamos aquí con Xosé Maceda, que basicamente se este Santiago pois non necesita presentación. Pero nada, preséntate, Xosé. Bueno, pois chaume Xosé Maceda, nada, son de Viveiro, faigo así algún tema de rap en galego tal. Sí. O meu rapero reintegracionista favorito. E nada, fai pouco sacou un tema que é Paparrexo. Paparrexo. Que o que petou bastante, rollo. Colegas meus que escoitaron dixeron rollo, hostia, chorei un pouco. E en plan, de feito saca a lagrimilla porque está de puta madre. Rollo, tanto a nivel musical como a nivel letra está ben escrito. Pois bueno, moitas gracias. E nada, estive tamén mirando os comentarios dos teus vídeos anteriores de, por exemplo, un que me fixo moita gracia do teu primeiro vídeo, que era, bueno, da túa primeira canción, que era de Memorias dun adolescente, que era un que era puxenlle esta canción a miña tortuga e agora Mbappé. Sí, no, ese foi un colega meu que ademais estaban como os meus colegas así no primeiro de a ver quen tiña máis likes, e outro, o meu compañero piso puxo o primeiro, estou aquí antes do millón ou algo así, estaban así un pouco de coña e tal, sí. Sí, pero ademais, rollo, a peña como que xa decía aquí antes de virar, non sei que, porque, joder, que iba a petar bastante. E non sei cantas visualizacións tiveches ao principio, porque me acordo que se destacara. A primeira, o sea, foi en plan, joder, para min o meu primeiro tema é o peor, sabes, o sea, pero anos luz, porque tamén non podo sacar un tema se non me mola máis que os anteriores e así. A primeira foi como, o sea, joder, no momento sí que me molaba e tal, non me coñecía ninguén, nin nada, o sea, de nada. Ademais, o sea, non tiña puta idea de subir vídeos nin nada, nin de como iba a YouTube nin nada, entón eu acordome máis, era un lunes e fora ao gimnasio, subí unha foto o día anterior e puxen, ás 8:30 hai vídeo tal. E nada, volvindo ao gimnasio 7:30, quedei co pavo que me pasou o vídeo que estaba nun pen ou algo así, e dixen, pois ás 8:30 poñeme que tardaba 4 ou 5 horas ou algo así. 4 ou 5 horas? En plan, estás de coña. E nada, puxen despois datos do móvil tal, e ao final subeuse unha hora malísima, en plan, non podes subir un puto vídeo ás 10 da noite, sabes, é horrible. E ainda así, en 2 horas, 2000 visitas, e ao día seguinte que tiña instituto eran, o sea, as 8 e pico así, levanteime e tiña 3000, sabes? O sea, que joder o sea, que os meus temas de agora non teñen eso, sabes? Sí. O primeiro e flipas. E bueno, despois tamén o de quizáis tal, que rollo máis rollo como unha historia de amor tal. Sí. Está bastante guapo. Unha frase que me acordo era, joder, non me acordo ahora mismo como era exactamente, pero era rollo, cando nos daremos de conta de que non podemos atoparnos en outras persoas. Sí. Eso foi como, en plan, aí, sabes? Sí. Super guapo. Moitas grazas. Sí, no, foi, o sea, ese tema sacaro non me acordo, o sea, foi dunha relación que tuve cando estuve en primeiro de BAC, pero ademais tardara moitísimo en gravar o vídeo e tal, e subeuse como mellor un ano despois casi de que o deixara que a chavala, sabes? Pero sí. E bueno, tema Paparrexo, rollo, contate un pouco de que vai o tema, tal. Vale, pois nada, Paparrexo, bueno, eu chamaballe Pepe, nada, era meu abuelo, tal, do Arqueiro, sempre como que, pois eso, que quero moito os meus 4 avós, pero con el sempre tuve unha conexión especial e tal. E nada, todo o tema, el morreu o 25, o sea, o día de Navidad do 2020. E nada, facía un ano así que lle diagnosticaran que tiña cáncer, pero bueno, é verdad que, joder, sempre se di que nos vellos ter cáncer non é tan malo, en plan que, sabes, si lle pasa a alguén de 40, 50 anos que se desarrolle como moi rápido, pero que nos vellos como que non é un problema tal. Bueno, eso, que morreu eso, pero que tampouco foi, o sea, sí que foi polo cáncer ao final, pero ao final, sabes, morreu de vello, que eso. Nada, eu como que estaba todo ben e tal, e bueno, el tiña eso, facíamos vida normal e tal, e acórdome que fora en outubro de 2020, en plan, xa estaba aquí en Santiago estudando, e fora un finde, e vira o super chungo.
e rayárame moitísimo, pasar a, sabes, volvir ademais a partir desa, o sea, non vou moito a casa, solo ir cada 3 semanas ou así, pero, joder, como estaba chungo, iba todos os fines de semana para verlo e tal, como que dei un baixón super rápido, que estaba chungo, e bueno, como que me saleu como para... non sei exactamente como decir, sabes, pero como para xa que me está pasando isto, pois, o sea, o tema, o obxectivo inicial do tema, en plan, a primeira frase é escribo isto porque quero que escoites antes de irte, en plan, quería como darlle unha despedida como en vida e tal, entón, por eso empecé a... O sea, o tema está en dúas partes. A primeira parte, en plan, empecé a escribir así, sería en novembro, non me acordo agora exactamente das fachas, creo que foi sobre novembro, máis ou menos, porque foi a finais de outubro ou outro. E nada, empecé a escribir o tema tal, pero despois estaba me sentindo super mal porque estaba como escribindo o tema e como dando por morto, por decir así, antes de que pasara, entón como que me sentí super mal, e ademais xusto se deu a casualidade que deixei de escribir, en plan, como cando me acabei de sentir mal, e xusto había como un parón da base, en plan, quedou guapo na canción, pero non foi a propósito, non dixen eu, vou escribir a partir de aquí e tal, o sea, no, foi completamente espontáneo. E nada, coincideu así, e nada, despois pasou todo, eso sería sobre novembro, máis ou menos, el morreu o día de Navidad, no, o día de Navidad, sí. O 24 de decembro, que no, é unha canción. O día de Noiteboa, perdón, que estou... Sí, o día de Noiteboa, perdón. Nada, despois como que pasou todo o tema e tal, e deixei como aparcado o tema da canción, e despois, non me acordo, xa acabaron os exames, fijo, o sea, foi finales de xaneiro, principios de febreiro, e pois dixen eu, pois... vou volver, en plan, isto que deixei aquí, quero acabalo, quero facelo ben, quero, o sea, xa en persona non me vai escoitar, pero quero facelo en plan, en homenaxe a ele, joder, porque o tema estaba chungo, sabes, era como para soltar aí todo, e nada, foi así. Hostia, en plan, joder, é chungo, pero, buf, que se le eches ao paso, tal... sí, entendo perfectamente o de escribir as túas movidas como para sacalos e tal. E ao final salen sendo algo tan bonito como ese tema. Moitas grazas. E nada, tamén é que tío, en serio, rollo eso, que lendo os comentarios do vídeo e tal, xente dicindo, hostia, salius unha lágrima, sintomes moi identificado, porque tamén hai xente que perdiu familiares, que perdiu amigos, tal, e que realmente ese tema les chegou. Sí, eso, o sea, sí que notei moitísimo que, sabes, o sea, eu si me canto un tema de calquera cousa, ou si me tiro unhas barras, podeme decir alguén, bro, está guapo tal ou tal, pero, sabes, eso como que sí que é verdad que, sabes, por sorte ou por desgracia, a todo o mundo nos tocou algo así de cerca, entón sí que é verdad que moitísima xente, en plan, e sobre todo, o sea, por exemplo, moitos colegas meus me dixeron, mira, está a miña mai chorando, sabes? Cousas así que é verdad que, joder, que sorprende, pero que, jová, que por desgracia é algo co que convivimos todos e que entendo que a peña que, pois, que tamén se vexa e tal. É super guai toda, o sea, faloume bastante xente en plan, mira, pois pasoume o mismo con X persona ou estaba pasando o mismo e de verdad que me gusta moito como refletiches tal o que pasa tal e que por eso que estou full agradecido con toda a peña, verdad? Hostia, de puta madre. Nada, comentar que xa tivemos aquí a Xosé Maseda, en plan xa foi como das primeiras entrevistas, non sei se a primeira, de feito. No, a primeira non foi, pero non había moitas, creo. A cuarta, bueno, pois foi un espectáculo de entrevista e a verdade foi bastante interesante. E nada, volvemos aquí a telo, chachi, rollo... E que tal por Santiago, que tal esta na carreira e todo? Ben, todo ben. Ben, o sea, que che vou a decir a ti si nos vemos robantes. Xa. No, guai. Este señor prácticamente sabes por Zona Bella e espamea por aí, sabes? No. Rollo, de feito, ti coñeciches a miña actual moza efectivamente, antes de que coñecer eu, sabes? Sí, en plan de... Ademais non sei nin por qué, porque ademais acórdome que
O sea, porque teño unha manía que cando estou así de festa un pouco tal, sempre falo con xente e nunca lle pregunto o nome, sempre lle pregunto de onde é e que estuda. Entón eu sabía que a tua moza era de Ordes, creo que é de Ordes, xa de que estudar xa non me acordo. E iba con Rafa, co seu colega. Sí. E xusto acordamos que os vira para o día seguinte e decía, en plan, pero non me acordaba do nome, en plan, porque eu creo que nin lle preguntara, tal. Sí, sí. Sí, pero bueno, papá e mamá, si estades vendo isto, todo lo que está contando es completamente mentira. Nada, eso, pois sí, pois... De feito, a propósito deste tema, hai unha... En plan, contoume que o día que vos coñeceu, bueno, que te coñeceu, que estaban sacando unha foto, rollos da súa carreira e tal, e que ti te ofreceches para sacar a foto. É verdade. Además foi porque a veces estou de noite e tal, e creo que marcharon uns colegas e eu tiña, porque eu vivo en Zona Nova, entonces como que marchaba solo para a casa, pero vin aí tal, e además creo que fora, bueno, non lo voy a decir por si lo ven mis padres por si acaso. Nada, pues dixenlle, o sea, estaban non sei cando sacando a foto e dixen, bro, sacou eu tal, sabes? Sí, efectivamente. Pero o caso é que a historia non acabei porque non se fixeron un puto caso, non sei que metime a foto, non? Meteuse na foto. Entón agora ten unha foto con toda a carreira e Xosé Macedo aí ao meu lado, sabes? Pois porque me acabas de recordar agora que non me... O sea, agora que dixeches sonaba unha historia porque non me acordaba nin... O sea, agora que dices, o sea, tiño como recordo de toparme con ele e con Rafa, pero non che sabía tampouco decir moi ben onde. Pero sí. Foi pola cosa pequena. Nada, cousas, Santiago. Que en Coruña non pasan, nin en Vigo, nin en ningún lado. Non, é broma. Bueno, supoño que pasarán, pero en menor medida. E non falando en gallego, sobre todo. Eso é verdade. Que, de feito, é unha das cousas que me chocou, rollo vir a Santiago, rollo nas clases e tal, que é peña de todos lados, imagínate, peña de Vimianzo, peña de Vila García, movidas así, peña de falan gallego en todos lados, e rollo, hostia, na Coruña estábamos eu e máis outros dous pringados, sabes? E como que se nota un cambio. Sí, que é verdade. O sea, tamén depende, quero dicir, vas a ruta sí. ou así, non, sabes? Pero a ver, eu estudo filoloxía galega. Sí. Tampouco tal, pero... Hai un pouco de sesgo. Claro. Pero bueno, sí que é verdade que peña de outras filoloxías, bueno, hai de todo. En plan, sobre todo en hispánicas e tal, suelen falar máis castelán, pero no resto... Sí que é verdade que hai moita peña que sabes, que ao mellor como que... Estaba xa intentando falar galego e tal, e como que o motivo de vir para Santiago, de ser xente nova e tal, porque eu entendo, porque eu tamén cos meus colegas antes falaba castelán, sabes? Sí. É un proceso difícil estar con quen sempre falas castelán, cambiarte a falar galego, pero se a xente nova e tal, eu creo que se impulsa bastante a que a peña empeza a falar galego, eso está de puta madre. Ademais, unha movida que falo sempre é o tema referentes, un rollo... Joder, ti estás sacando temas e a xente escoita, se a xente mola e está en gallego, sabes? É como que me soplan os cojones, sabes? Rollo, está guai, que se pode falar todo en gallego. E tamén mencionar que estou un pouco hasta os huevos do discurso de normalización lingüística, rollo, como podes falar máis cousas, bro. Sí, completamente. Que acabo de facelo? Sí. Pero isto xa, además faláramos deso na entrevista, en plan, que a min o que me mola é polo que, quero dicir, que eu son completamente de esquerda, son nacionalista e todo eso, que non o saco nos temas, que o poido sacar, sabes, o sea, que non teño absolutamente ningún problema, pero que para que unha lingua esteña normalizada ten que ter de todo, ten que ter cancións de amor, cancións de absolutamente todo e nada, que, o sea... Porque tamén está o tema que xa falaste na anterior entrevista, que eran... Joder, que está o mítico rap reivindicativo. Sí, que é necesario tamén, o sea, que está de puta madre, que me mola, Sí, está de puta madre, en plan, pero non pode ser o único, sabes? Sí, no, o problema é que seña o único. Ti introducindo o tema do duelo no rap gallego, é como, bro, que cojones, super guai, sabes? Bueno, introducindo, non sei, que a verdade é que nin puta idea, pero mellor é algún tema así desepado por, en plan, de antes, pero sí, joder, é algo necesario que haxa de todo. E igual que hai rap, por exemplo, non sei se hai drill en galego nin nada. Non teño entendido, pero... No puto vídeo de Paparrexo, cando está grabando o Barqueiro, eu que vou por aí tamén, tal. É verdad, que forades en plan no Brau ou algo así. Estabas tú, sí, que falar contigo, non me acordaba. E rollo, apareces con guantes negros. E dixe, buah, los guantes negros de Nike.
E fixeme moitísima risa. Non eran meus, Non eran teus? eran do meu cámara, pero estaban guapos e dixo, bueno, o meu cámara, o que fixo o vídeo tal que colega meu, Paulo Mouriño, Mundo X en Instagram. Joder, que fixo o vídeo que está de puta madre. Un saludo desde Galiza, tío. E eso, díxome, Kairelos tal. Aí xen, guapos de puta madre. Xusto hai unha toma en plan que é mítica que eu non escoito drill, o sea, escoito algún tema así que mola tal, pero non estou posto na movida. Pero xusto me dixo que era un plano como que se facía moito nos drillers, que xusto é un momento que xusto señalo así para arriba, xusto lle fan como un plano a mau e dixo que eso facía non sei can, en plan un driller desto. Foi como pues tal. Pues bueno, eso que che estaba dicindo que joder, que fai falta de todo, tío, fai falta, o sea, rap, fai falta drill, fai falta trap, o sea, eso. E bueno, xa que estou aquí, aproveito, quero mandarlle un saludo ao meu colega Keith Mount, que é un chaval que non sei se o coñecedes, que fai en plan así trap en galego, con autotune e tal, melódico, que está de putos locos. E que saca, non me acordo agora, pero mañá ou pasado saca un tema, creo, así que nada. Tenemos que chequealo aí, dinamización e todo. Sí, no, pois, joder, mola a Dios, tío, porque é algo que tampouco se fai moito, sabes? Bueno, tamén está o Pirata, que lle metese un pouco máis a todo, non sabes que é. Chamase o Pirata? O Pirata, sí, o Pirata de Maceda. Ah, Pirata de Maceda. Sí, Comenta aquí Edu, que está detrás das cámaras, que ten un tema con son de rap. Pois sí, ese pavo en plan rapea, ademais ten algún cacho en castelán tal tamén, rapea de puta madre, tío. Xusto outro día fun ver o concerto de Joque, foi el de telonero tal, flipas, tío, además cantouse uns temas inéditos tal que están guapísimos, así que nada, un xarao aí. Por certo, mencionar que estamos consumindo GZ cerveza, rollo, compramos cervezas dunha marca que non mencionaremos porque non nos paga, e nada, están tuneadas. De momento, quero todavía. Todo se andará. Hostia. A ver. E nada, sí, claro. Antes mencionaste ruta, outro día fun a ruta e estaba a parte de abaixo do técnico pechada, sabes? Eso pareceme homófobo. Estaba aí bailando tal, e que a medida que hai veña rollo como Cayetanos, pero que parece que están disfrazados de Cayetanos, sabes? Marcos, cuidado que dices que... Pero a ver, bueno, sin fallo, quero dicir, eu non actúo como representante, sí que son representante. Si quieres mirar a tua cámara, mira un pouco. Hola. Nada, eso, que non temos discurso de odio. Pero a mí non me mola tampouco, en plan, quero dicir, si sales por zona bella, tal, non volves a salir por zona nova, tío, en plan, así algún día porque tal, pero... Non hai sensación comparable a quedar pejado ao chando abajo. Completamente. Ti viches un vídeo este que subiu David Suárez fai pouco, que era como promocionando o seu show de Santiago. Además vino antes, xusto, non sei cando sueu, pero sí. Foron as risas, porque ademais decía rollo... la catedral de Santiago decían que está enterrado el apóstol Santiago. No, realmente está la gente que se quedó asfixiada en Tarasca. En plan real, fue a Tarasca un par de veces, estamos aí como unha lata É sardiñas. unha puta animalada, tío. Que tamén che digo que cando fun paseimo de puta madre, pero é agobiante, tío. Sí. Pero sí. Pero además mola, tío. Ademais, bro, en Tarasca, Avante... A ver, en Avante sí que é verdad que poñen cancións moi súas e que, sabes, é o primeiro día que fun... Porque me sonaban 4 ou 5, porque miña irmá, sabes, iba moito avante cando estudaba e tal. Tes unha irmá, cantos son? Teño dúas. Espera, unha é do 93 e outra do 89, así. Non sei facer contas así agora rapidamente. Pero sí, teño dúas. Esa estudou en Santiago, Química, chamase Laura, e a maior Ingeniería de Caminos, chamase María. Bueno, Enxeñaría, perdón. Enxeñaría. Como, joder, non me sale. Enxedre. Vou abrir unha cerveza un momento. Pausa publicitaria. Minuto publicitario. Bueno, para a próxima temos que pillar encalcado algo, Sí, estábamos pensando Tuneadas, pillar pegatinas, sabes? Pois eso, no, que o tema do... A ver, o Avante sí que é verdad que é moi seu. Pero joder, se vas a Tarasca, tío, mola, porque igual que che poñen un tema así medio reggaetón, máis ou menos, tamén che poñen en plan putos clásicos en español, temas en inglés así full bellos, está de locos, tío. Tío, soname
que estaba sonando Amaral en algún momento. Sí, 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 joder, a ver, depende do momento da noite, pero tamén está guapo un momento Amaral, tío. Dios. Rollo... Eu que son un puto rata, rollo super barateiro. Rollo veo na casa e despois vou por aí e tal. Exactamente igual. En plan... É que hai unhas copas, buah. Eu estou hasta os cojones de que pillen entradas. Rollo, por exemplo, no Ruta en facultad. Ruta antes era gratis, por lo que me decían, sabes? E agora costa 10 pavos. Xa. Non sei. Eu... É que con entrada non entro en ningún lado, en plan, xusto hoxe vou entrar nun sitio con entrada porque vou ir cos meus colegas tal que fai moito que non salgo cos do piso tal. Pero, o sea, eu o que estou facendo últimamente é emborracharme na previa, pero en plan absolutamente todo o que poido, con viño de marca do Gadis e con Coca-Cola de marca do Gadis tamén. Viño eliges? Coca-Cola, eu tomo Coca-Cola cero. En plan, cola, claro. Ou... Pa mantener la línea. Superbus, creo que era. Bueno. Deixando aparte un pouco o tema da festa e tal, porque xa levamos aquí. Pero, que tal por Viveiro, rollo... Eu que sei, non és como unha microcelebridade. Para absolutamente nada. En serio? No, joder. A ver, no, en plan, entre a xente da miña edad e peña... O sea, sí que é verdad que ao mellor me sorprende, en plan, xusto estaba nun pub e veume un señor que ao mellor tiña 30 anos ou cousas así e que me dixo, oh, bro, tal, moloume, tal. E, por exemplo, un día ademais xusto estaba... Porque, claro, saquei o tema antes dos exames. E xusto estaba estudando na biblioteca e veume un pai con un fillo, ademais con un neno super pequeno e veume falar, ademais porque o pai xusto vira antes porque eu estaba estudando e ele pasara por aí e tal e díxome como que Xosé e tal, eu sí, non sei que e díxome como que seguían os meus vídeos e tal, e joder, eso mola, Dios. Seguían os dous, o pai e o fillo? O sea, bueno, que o meu pai poñería yo o fillo, pero Sí, bueno, sí, que sí, sí. que como que escoitaran e tal, eso está moi guapo. E sí que hai verdad que, por exemplo, ademais, é que xusto saquei o tema que eu estaba con coronavirus, pero, o sea, tardei como 4 ou 5 días en salir. E cando salín, sí que é verdad que, bueno, ademais de xente en plan coñecida, eu que sei, amigos de meus pais ou tal, estou falando xa de xente maior, pois que sí que había xente que, o sea, xusto, que fun á biblioteca ese día e díxome a señora da biblioteca como, oh, eres el rapero. A puta señora de la Sí, sí. Eu como, sí, díxome, moi ben, eu, moitas gracias. Eres el rapero. Literal. E nada, eso. Nada máis, o sea, pero obviamente, joder, entre a peña da miña edad tal, cero, pero por exemplo outro día fun ao Flash e había... Que? Achégate un pouco o micro, por si Ah, vale, perdón. No, pero en plan, sin cable. Fun outro día en plan a un pub de Viveiro tal, e xusto desto que era carnavales e salían así nenos pequenos e dixeronme dos chavas en plan, eres Xosé Maceda? Eu sí. Pero nada, eso, o sea, do resto absolutamente nada. Eres Xosé Maceda, te haces una foto, sabes de Garfighter, de... Sí, no, niñato, aparto, te mato. É broma, se alguén quere unha foto comigo estou disponible, menos fachas. Pero eso. Ay. Pero no, o sea, nada, anecdótico. E nada, en temas de futuro, tes pensado sacar algo? Rollo, quer dizer, estás traballando en algo e como de vez en cando sacas o que te parece, porque tamén é totalmente respetable, sabes? A ver, é como... para escribir, o sea, non, o sea, son unha puta merda. En plan, estou enfadado comigo mesmo, tío, porque non me apetece escribir nunca. E encima o mellor me poño a escribir tal e me escribo literalmente 2 barras. E o mellor se un día me escribo 4, 3 non me molan e tacho, sabes? Entón, como que son lentísimo. E sí que é verdad que quero empezar a poñerme a escribir, en plan, a tomarme en serio. E o día de mañá sacar un EP ou algo así, en plan, joder. Que era exactamente un EP, que non... Un EP é unha mixtape, o sea, sí. Como un disco pero menos. Sí. A ver, moitas veces o que se fai, os discos solense facer así cunha liña argumental ou dentro dun sonido tal, e nos EPs e nas mixtapes metes así un pouco máis o que che dá a gana. Non sei, eso é mixtape polo menos, un EP non sei se é exactamente o mesmo, eu estou falando aquí sin saber, como un moi bon podcast. Nada, eso, que o día de mañá que quero facelo, ademais que joder, que me parece un proxecto super tocho, pero que non o vexo demasiado cercano, porque agora, por exemplo, eu levo co tema
co tema do meu abuelo escrito desde febreiro, marzo, mellor o acabaría. Do ano pasado? Sí, claro, Hostias. saqueino en decembro dese ano. Hostia. Pero porque xusto, o sea, eu tiño escrito sobre un beat así de marronero destos de internet, falei con Petrovski, que me fixo o beat. Saludos a Petrovski. Dando publicidade, que está de puta madre, e tamén me grabou o tema. O próximo vídeo, en plan, poner nombres en la cajita de comentarios para que os salude Xosé Maceda. E nada, joder, que sabes, como que falei con el, ademais tardei en falar con el e tal, e despois, sabes, pois tamén o proceso de facer moi lento, despois non sabía onde iba a gravar, nin a voz nin nada, e xusto vin que subira el mismo, ademais porque el ten un estudio en Porriño, e que subira que estaba facendo como sesións tal, escoiteime algo, moloume a Dios como estaba grabado tal, e dixenlle eu, wow, cando te sitio tal, e fun pa ali. E despois o vídeo sí que foi algo máis rápido, porque, o sea, o rapaz como fixo é compañero meu de clase, xusto como que cheguei e dixenlle, cando podes tal? E dixenlle, o podes este sábado, que xusto me iba a facer o degradado, sabes, para estar follete no vídeo. E dixeme, sí, e dixen, pois vamos. E xa foi así, e nada, o sea, así o que tardou en facer o vídeo, e xa subín. Entonces eso, que me vou polas ramas, que tardo moito, que son moi lento e moi de todo. Ao mellor sobre, non me acordo xa, antes de que salira o tema este último, sí, o mellor ponte de diciembre este ano tal, pois empecé a escribirme un tema que aínda non teño acabado de todo, en plan que me falta nada, o sea, en 2 boas noites acabo, pero non suelo tener 2 boas noites, en plan, eso, pois que nada, que cando teña, pois que o gravarei e que farei así, non sei nin se vou facer vídeo, porque non está máis así por tal, pero eso, pero que o día de mañá sí que me quero en plan poñer en serio a... Sí. E tomarmo en serio, joder, porque está guapo, e hai moita peña que quero facer temas, sabes, en plan, é o mellor dentro de rap galego ou de xente, colegas meus que rapen en castelán, que me mola, dios, e que me din, facemos un tema, e digo eu, en plan, apetéceme, pero que si saco un tema cada ano, e encima unha colaboración, e ao mellor, sabes, pois non me gusta tampouco como cara, o sea, como que agora me quero centrar primeiro en ao mellor ter contido para o día de mañá, eu que sei, obviamente non vou dar un concerto, sabes, pero si... Joder, pa telonear, imagínate a alguén así me chaman, si me quere chamar alguén, estou disponible. Que non dejen na cajita de comentarios. Si me quere chamar alguén, joder, pois pa, quero dicir, eu non che podo dar un bolo con 4 cancións, sabes? Teño que ter algo de tal, pois eso, ou eso, pois quero primeiro como crear así, non crear unha identidade, pero como facer máis música eu e a partir de aí xa pois esas cousas. Cunde. Buah, imagínate algo rollo Xosé Maceda, rapero a nivel nacional, primeiras entrevistas con Galeguillo aquí e tal, non sei que, con cervezas tapadas con folio pintado. Joder, dovos un saludo, como estou dando ahora. Un saludo a Marcos e Eri, están aí desde el principio. Efectivamente. Hostia, pois, está de puta madre, rollo, nos apoyamos ti aí na túa carreira musical, a ver que tal. Joder, desde o principio, además, no, sí. o sea... Sí, señor. Hostia, pois de puta madre. Bueno, nada, eu diría de ir finalizando xa por aquí. Pois perfecto. Se queres sacar algo máis, ¿no? Algún saludo máis? Tampouco, un beso Nerea. Un beso Nerea. Que debe de ser, o sea, que a miña moza, joder. Ah, vale. Que lo ve seguro. Bueno, imagínate que non ve, non lle vou decir, a ver se me enteira. Bueno, pues nada, perfecto, rollo, esperamos que vos gustara a entrevista. A ver se facemos máis entrevistas con este formato, que estivo guapo. Está de puta madre. Estiveches cómodo e tal, Muy pasaste cómodo, completamente. Bueno. De puta madre. Bueno, chachi. No, pero eso es lo que mola, ¿sabes? Estar tranquis e que todos pasemos guai. Nada, Marcos aquí no vosso intento de Pablo Motos / David Broncano. Mellor Broncano que Pablo Motos. Buah, apareceron outro día Wellington Q bautiza a David Broncano como David Bacano. O é moi así, en plan, cojones.